Compañeiros de cociña, despois de tanto estudar, de recoller os xoguetes, de repasar e picar, vou mercar unhas cousiñas que necesito mercar pra facer esta fabada coa receita de mamá. Compañeiros de cociña, como me sabe cantar, mentras remollan as fabas que nos queremos papar. Probaremos asturianas, pero aquí tamén as hai. Tamén poñeremos carne que haberá que desalar. Nara, nara, nara. Nara, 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 nara. Nara, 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 nara. Tamén poñeremos carne que haberá que desalar. Saca proveito destes momentos libres para empezar a cociñar de cine. Auga, chourizos, fabas e salmorcilla, con un gorriño e un delantal cociña. Saca proveito destes momentos libres para empezar a cociñar de cine. Auga, chourizos, fabas e salmorcilla,